Aproveitando a visita, o delegado do Goberno en Galicia mantivo unha mesa de traballo co Goberno municipal, na que se abordaron algúns dos proxectos que se están executando, como a extensión da fibra óptica ou o proxecto de turismo en destino, que permitirán implementar melloras neste municipio. E vamos a poñernos a traballar, como levamos traballando. Como ben sabedes, estamos co plan de extensión da fibra óptica, que prácticamente o 100% do concello está coberto. Estamos cun proxecto turístico en destino ligado á gastronomía do pulpo, pero que nos vai a permitir levar a cabo unha serie de actuacións importantes, como é a iluminación artística do Templo da Veracruz, a posta en marcha do Museo do Papel de Galicia, a fábrica de 1838 que xa temos restaurada, e toda unha serie de actuacións en torno ao río e ao parque municipal que van a ese destino turístico que é o Carballiño, pois vai a permitir potencialo. Agradecer esa colaboración que temos estreita e, bueno, pois ahora teremos unha mesa de traballo para desenvolver outros proxectos que están na xenda do Goberno, están no compromiso do Goberno co Carballiño e están personalizados na figura de Emilio e na figura de Pedro. O delegado do Goberno comprometeu que seguirán colaborando cos concellos e cos proxectos municipais e presentou ademais unha iniciativa novidosa, como é a digitalización da administración pública e do padrón de habitantes. Agradecerlle ao alcalde de Carballiño, tamén ao seu delegado na provincia, a recepción, e máis ni menos que vamos a tratar de establecer, pois, seguir colaborando como viñamos facendo o Goberno de España cos concellos e fundamentalmente en este caso co Carballiño, e a súa vez tamén veño ao Carballiño para presentarles un proxecto moi ambicioso dentro do que é o plan de digitalización e de modernización da administración pública. Trátase ni máis ni menos que un proxecto para a digitalización do padrón de habitantes, para que en calquer momento, a tempo real, cada concello sepa os habitantes que residen nel e a súa vez todo eso poida facilitar a gestión ou a xestión inmediata e urxente de unha serie de subvencións, axudas, permisos de residencia, etc. etc. Neste caso en concreto falamos que ni máis ni menos que son unha subvención ou unha axudas que o Goberno vai a poñer a disposición dos concellos de 5,6 millóns de euros en Galicia, 5,6 millóns de euros. No caso de Ourense son 1,2 millóns de euros e que van a favorecer ni máis ni menos que a 290 concellos de menos de 20.000 habitantes. Conxuntamente con ese programa de digitalización do que é o padrón de habitantes, ao mesmo tempo vai se levar a cabo unha digitalización do que son as vivendas a través dun único número para toda España. Trátase ni máis ni menos que un investimento para modernizar a administración pública, para facilitar aos veciños e veciñas a xestión de todos aqueles trámites que te leven a cabo e, por lo tanto, dicir novamente, o Goberno de España está ao lado dos concellos, dos máis pequenos, para que poidan, dicir, ni máis ni menos que dar os servicios que pode dar un concello grande. Por lo tanto, vamos a tratar tamén de explicalo e de animar aos concellos para que soliciten este tipo de axudas que van a estar en marcha a través das diputacións correspondientes para que poidan solicitalas en todo momento.